Ola rapaces, aquí estamos de novo, as de sempre. Sofía Pérez Cameselle e eu, Ainhoa Míguez Ambrosio, neste novo programa que ten como fin celebrar o Día das Letras Galegas. Hola, son Sofía, estou aquí acompañada de Ainhoa. E a propósito das letras galegas, o 17 de maio, faremos unha mención a Rosalía de Castro, que foi a autora que permitiu celebrar este día coa publicación de Cantares Gallegos o 17 de maio de 1863. Vou dicir algo máis. A partir de 1963 celebramos o Día das Letras Galegas, este ano dedicadas a Lois Pereiro. Que podemos dicir del que foi un poeta, viaxeiro, políglota. En 1977 funda en Madrid co seu irmán Xosé Manuel, con Manuel Rivas e Antón Patiño, a revista Loia. Percorre Europa en tren. En 1985 participa cos seus versos na antoloxía do colectivo Amor e Desamor. Colabora na revista Luces de Galiza e La Naval. Xa que estamos aquí, imos presentar a Lía García, a nosa compañ que lle puxo música ao poema Swag de Lois Pereiro. Lía, saluda. Hola. Compuxeches ti a música? Sí, compuxena e penso que vaille ben a poesía porque teñen un carácter semellante, chámase Hibernus. Soir. La femme qui est derrière moi me regarde à travers du miroir que j'ai devant ma face. Soir. Et le soleil brûle nos âmes. Le désir chante. Et moi, maintenant, tout heureux d'être vivant. Quiero-te. Soir. Serán. A muller que teño detrás obsérvame polo espello que hai xusto diante miña. Serán. O sol está a arder nas nosas almas. Canta o desexo. E eu, agora, feliz de seguir vivo. Je t'aime. Serán. Escribo isto con alma e sigo sendo o mismo. Ou iso penso. Creo. Soir. Lía García, moitas grazas. Agora damos paso ás entrevistas. Neste caso será Rodrigo Porras Righetti, que é natural de Uruguai, que levan uns anos connosco lendo en galego. A entrevista fixo a Nerea Vieira Alonso. Pois agora temos aquí con nos a Rodrigo Porras, que é natural de... Vengo de Uruguai. Eu xa o coñezo porque son compañera de clase. Gustouche moito acostumarte a nós? No, case nada. Pois
todo ao meu alrededor era galego, así que Canto tempo che custou aprender o galego? pois aproximadamente 3 meses, porque todo o que estaba en torno a min era galego, como xa dixen antes, ata miraba os debuxos en galego, lía en galego, tiña clases en galego, pois. Recordas algún título dun libro en galego? Pois sí, recordo o primeiro, que non sei de quen era, pero chamábase Sabotaxe na estaca de Bares, que foi o primeiro conto que adentroume no mundo do galego, dos contos galegos, e logo, pois, sobre todo, Agustín Fernández Paz, contos que van dicíndome a xente que lea, recomendando. Quen te recomenda eses libros? Pois, sobre todo, a profe de galego, a profe da biblioteca do centro, que tamén é moi boa, recoméndame libros moi bonitos. Es un grande lector, non? Pois, non sei, eu considerame un lector, como todos os outros, que gustame ler tamén en galego ou en castelán, depende. De todas esas lecturas, cal é a que máis che gustou e por qué? Pois un título que seguramente todos coñecedes, como é Cartas de inverno de Agustín Fernández Paz. E por que che causou tanto? Pois porque foi o primeiro libro que puide ler de, por así decir, medo ou intriga. Non leras antes algún libro de intriga? Pois non é o primeiro libro que teño así de intriga, de medo. Pareceme moi ben, moi intrigante. Entón o primer libro que liches de intriga foi en galego? En efecto, foi o primeiro libro que lín de intriga e foi en galego. Leches o último traballo do señor Luna? Non o lín, aínda que mándase neste curso, pois de vago non lo lín. Pois recoméndoche que o leas porque é de intriga como che gustan a ti. É moi bonito, moi interesante. Pois pasarei por a biblioteca do centro e se o topo, pois o leo. Teño entendido que che gusta a poesía. Si, leo poesía, pareceme atractiva e góstame moito María Benedetti, porque é un autor do meu país, da miña terra. Confidencial. Fueron jóvenes los viejos, pero la vida se ha ido desgranando en el espejo. Y serán viejos los jóvenes, pero no los divulguemos, que hasta las paredes oyen. Pois moitas grazas por a oportunidade que nos dá de conocer un pouco máis. Talento a raudais. Para rematar este fabuloso programa, Irene Parada, da nosa clase terceiro A, vai tocar o himno galego coa frauta traveseira. Irene. Ven. Bueno, aquí temos a Irene. Saúda, Irene. Hola. Que tal? Resultouche difícil tocar o himno? Non, bueno, o sea que era de oído, fai tempo. Bueno, pues felicidades.
boas vacacións e boa sorte coas notas a todos. Eso, non teñades medo pola bronca dos vosos pais. Un biquiño para todos e esperamos que o próximo ano podamos seguir presentando este maravilloso programa. Hai que falalo con la profe. Adeu.